Os Axóuxeres. Pintamonas. Hoxe toca disfrazarse. E ímonos disfrazar pintando unha parte do noso corpo. Para iso imos contar coa axuda da nosa amiga Sabela. Pintámoslle na cara unha rá ben fermosa. Fixádevos ben. O primeiro que temos que facer é a silueta do debuxo. Despois imos pintando con moito cuidado coas cores da rá. Xa temos unha rá. E moitas grazas pola axuda, Sabela. Ata outra. Folla. Ola, Lúa. Tes unhas flores moi bonitas. Moitas grazas, Lúa. Ves do hospital? Sí, Antón, veño do hospital. Onde está Pelouro? Estará xogando cos seus irmáns, Xan e Iria. Xa case é hora de xantar, han de estar a piques de vir. Aí ven o amigo Moncho no seu monopatín. Hola, Iria. Hola, Xan. Hola, Moncho. Cada vez andas mellor nun monopatín. Sí, és un rapaz pegado a un monopatín. Gústame iso. A min gustaríame moito aprender. E Pelouro, onde está? Foise con Roy. Andan case sempre xuntos. Sí, é un rapaz pegado a un marciano. Roy. De onde sacaches ese nome? Roy. Non o entendo. Chámanme todos así, por que será? Menos, a comer. Comer. Sí, Pelouro, comer. Iso sí que é unha boa cousa. Os Axóuxeres. Escaleira. Imos facer unha escaleira de palabras. A ver se coñecedes o significado de cada unha delas. Empezamos. Co. Co é a unión das palabras con e o. Por exemplo, está co seu pai. Engadímoslle unha letra. Cor. Todas as cousas teñen cor. E hai moitas cores. O amarelo, o verde, o azul. E seguro que coñecedes moitas cores máis. Poñemos outra letra. Caro. É caro algo que ten un prezo moi alto, como o ouro e as xoias. Outra letra máis. Cravo. É unha peza de metal rematada en punta e cunha cabeza no extremo oposto que usamos para asegurar cousas. Imos pola sexta letra.
Vocear. Vocear é dar grandes voces ou falar a berros. Tamén se di cando se publica ou anuncia algo a berros. Rematamos cunha palabra de 7 letras. Escravo. Escravo é unha persoa que non ten liberdade e que depende dun dono. Houbo escravos ata o século XIX. Pelouro. Sombras chinesas. Hoxe imos facer un cervo. Que cornos máis grandes ten. Sí, Roy, como os grandes cervos machos. E non para de mover a boca. Comería moito e agora estará remoendo. Imos ver como se fai. Para facer esta sombra, temos que colocar as mans como se ve na imaxe. Coa man dereita, facemos a cara. E coa man esquerda, facemos a cornamenta. Agora, se movemos os dedos, movemos a boca. E se movemos as dúas mans á vez, movemos a cabeza inteira cos seus grandes cornos. Claro, como se estivese facendo no bosque. Iso é, Roy. Pois é máis fácil do que parece. Agora facemos un avó. Para facer esta sombra non imos usar as mans. Imos usar letras feitas en plastilina. As mesmas letras que forman a palabra avó. Imos necesitar tamén uns restos de papel. Mira, pon avó. Moi ben, Roy. Coa letra O facemos a fronte. Coa letra A facemos o nariz. Coa letra V do revés facemos a boca. E cos restos de papel facemos a barba. Pois eu non vexo nada. Xa verás agora. Mira o que pasa ao cambiar a luz. Vaia, aparece o perfil dun home con barba. Así é, Roy, como a que teñen algúns avós.